Despois dun longo proceso iniciado no ano 2020, que obrigou mesmo a Deputación da Coruña, titular da estrada DP 1102 desde Espón a Vidres, a ter que rescindirlle o contrato á empresa que resultou en primeira instancia adxudicataria das obras, que decidiu suspender unilateralmente a licitación, houbo que realizar unha nova adxudicación, cuxos traballos por fin ven á luz. Segundo explicou o alcalde José Ramón Romero, a actuación virada resposta a unha bella demanda dos veciños. É unha demanda que leva moitos anos pedindo, a verdade é que vai haber un antes e un despois unha vez que finalicen as obras, non só lle vai a dar servicios aos veciños de Cespón e hasta Vidres, sino tamén o centro arqueolóxico que temos aquí, o centro de interpretación que recibe diariamente moitas visitas e, bueno, se merecía un acceso como se vai a facer, non? Durante a visita ás obras, o presidente provincial destacou os máis de 20 millóns de euros de investimento que a Deputación leva feito nos últimos anos en Boiro, dos que a maioría están destinados a servizos básicos e infraestructuras. Unha inversión total de 20 millóns de euros aquí en Boiro, que é unha cantidade moi relevante para a Deputación da Coruña, non? Además, moitas delas teñen que ver cos servizos básicos, tanto no urbano como no rural, con infraestructuras culturais, infraestructuras principais do Concello e tamén con viais que forman parte do catálogo de vías da Deputación da Coruña, como esta, Cespón a Vidres, que era unha demanda histórica e que vamos a facer unha inversión en seguridade enorme, 1.300.000 euros, para que podamos lograr un vial que seña o doble de ancho, de 5 a 10 metros, con beirarrúas e con servicios novos. Formoso aproveitou a visita a estas obras para anunciar un novo investimento no municipio, neste caso a mellora do firme da estrada de Boiro a Cabo de Cruz, con cargo ao Plan de Conservación de Estradas, axudicada por un importe total de máis de 528.000 euros. Por a tarde, o presidente provincial e o alcalde participaban tamén no acto de entrega dun novo vehículo ao Club de Piragüismo Rías Baixas de Boiro, cuxa compra a Deputación financiou cunha aportación de 25.000 euros.